Hablar de política nos acompaña Álvaro Vila, que es el portavoz del Partido Socialista en la Diputación Provincial. Hola, ¿qué tal? Muy buenas, Álvaro. Hola, moi bo día, Cristina. Moitísimas gracias por estar connosco neste estudio. Imos a falar de actualidade, neste caso vais a celebrar o xoves, verdade, o pleno ordinario correspondente a este mes de xullo. Levades dúas iniciativas relativas ao deporte. Explícanos en que consiste. Sí, dúas iniciativas diferenciadas, pero que teñen en relación as dúas co deporte. A primeira moción que levamos é a necesidade que levamos detectando de fai moito tempo de dotar dun pabillón en condicións de alta tecnificación para o deporte, especialmente da ximnasia, pero tamén para outros deportes. Inicialmente era unha moción que levaba o Partido Socialista, finalmente, nese xunta de portavoces, a consensuamos entre todos os grupos políticos para dotarla, digamos, de algún matiz, e así se vai defender no próximo pleno. Básicamente, o que ven dicindo a moción é que o Concello de Ourense instar o Concello de Ourense a que faga unha memoria valorativa e poña encima da mesa tamén os terreos necesarios para implantar este pabillón de alta tecnificación para, posteriormente, chegar a un acordo, un convenio entre Concello de Ourense, Xunta de Galicia e Diputación de Ourense para, por fin, poder construir, digamos, este pabillón multiusos que nos podía ser unha referencia para toda a ximnasia e tamén para outros deportes. E tamén levamos un punto de resolución que a Diputación de Ourense ditamine esta Xunta de Galicia a que declare a Ourense como capital da ximnasia de Galicia. Creemos que é importante ante a trayectoria de fai muchísimos anos da ximnasia que ten na provincia de Ourense. A outra moción ven falar sobre o valor do deporte, sobre a violencia do deporte que tantas veces vemos aquí aquí en outras cidades tamén sobre todo o deporte infantil e juvenil. Vemos repetidamente actos de violencia no mesmo. Entonces o que queremos necesario é que se establezcan uns criterios, uns plan de formación específicos dirixidos aos clubs para integrar de maneira efectiva, digamos, este protocolo nas súas prácticas. Neso queremos tamén que a Diputación de Ourense se implique tamén para, ben económicamente, ben a través de axuda técnica, que os clubes deportivos poden ter, digamos, estes utensilios. En canto ao tema das instalacións, pensades en algún lugar concreto ou aínda non? Non, o lugar que non ten que implementar é o Concello de Ourense. Inicialmente, nos a quen instábamos a Diputación de Ourense a, digamos, capitalizar o mesmo, pero en vista, digamos, a aportacións, neste caso, quen ten que levar a iniciativa política é o Concello de Ourense, quen ten que facer o proxecto é o Concello de Ourense, e quen ten que poñer os terreos á disposición é o Concello de Ourense. Terreos propios ou terreos, digamos, de outras habitacións a través de convenios, e finalmente despois o tema económico para a construción do mesmo sí que teñen que implicarse as tres institucións que falamos anteriormente: Xunta de Galicia, Diputación de Ourense e Concello de Ourense. De outro tema de actualidade, recentemente o Goberno do Partido Popular facía a valoración destes 2 anos de mandato. Que opinión vos merece? Sí, bueno, pues nos congratulamos porque, bueno, ven da intervención, digamos, do presidente, cando fai, digamos, esta valoración, pois fai reseñable varias actuacións que nos pusemos en rima da mesa estes 5 anos. Ademais, fai hincapé nestas iniciativas que nos levamos nestes 2 anos. Falamos da cooperación cos concellos para o cofinamento dos conservatorios de música. Falamos do plan de vivenda que se puso en marcha este ano a través dunha iniciativa tamén do Partido Socialista para dotar os concellos para a compra e rehabilitación de vivenda. Falamos da mesa de negociación de Ameixa para, por fin, darlle unha solución económica digamos, de lecer a estación de montaña. E falamos tamén, como non, do Plan Cooperou. Plan Cooperou, que foi un antes e un despois do que significa para os concellos da provincia, digamos, ter unha financiación xusta e equitativa de todos os concellos. 91 concellos da provincia de Ourense, excepto Ourense Capital. E a partir de aí, indudablemente, pues, nos consideramos satisfechos de que o Partido Popular poña en riba da mesa, digamos, estas medidas que foron, digamos, todas por iniciativa do Partido Socialista. Ademais, me falta unha, pero non menos importante, que é o transporte metropolitano. Xa tuvemos 3 reunións de transporte metropolitano para, por fin, poñer, digamos, fin
a este desleixo que levamos 30 anos sin ser capaces da área metropolitana ponernos de acordo para implantar o transporte metropolitano na comarca de Ourense. Carencias nestos 2 anos? Carencias queda moito, é dicir, indudablemente nós falamos de provincia termal, falamos de provincia turística, pero hai moito que avanzar todavía sobre o tema. Temos que ter un planeamiento claro sobre o mesmo. Nos faltan instalacións termales na provincia de Ourense, nos falta que algunhas instalacións termales abran os 12 meses do ano e non pechen en temporadas concretas, e despois, lógicamente, na cidade de Ourense faltan instalacións termales que podamos vender, digamos, aos nosos turistas que nos vayan a vir. E despois a falta o apoio ao sector primario. O sector primario en Ourense ten moi pouca incidencia, máis alá da zona de viñedo e algunha zona de ganadera, pero nos falta un apoio claro, sistemático e definitivo sobre o sector primario. Esta mañá, a actualidade, sin lugar a dúbidas, estaba no Concello de Ourense con esa aprobación dos orzamentos. Que valoración vos merece ese acordo entre Democracia Ourensana e Partido Popular para sacar adiante? Bueno, por fin se constatou, digamos, un feito que nos viñamos poñendo en riba da mesa tamén estes 2 anos. Nos estábamos a parexa, digamos, ao bipartito que por fin negociase uns orzamentos que levamos 5 anos gobernando o Partido Popular e Democracia Ourensana conjuntamente na cidade de Ourense, pero non eran capaces de sacar adiante uns orzamentos. Uns orzamentos que recordemos que son a base de como se entende, digamos, unha cidade. Como se entende unha cidade. E entonces, a partir de hoxe, vemos perfectamente que tanto o Partido Popular como a Democracia Ourensana coinciden nese plantexamento de cidade, nesa visión de cidade. Entón, a partir de agora, máis alá da escenografía que fan a veces, que parece que non están de acordo, que teñen unha certa división, bueno, pues que se poñen a gobernar conjuntamente e que nos constatamos que o Partido Popular tamén ten esa visión de cidade mesma que ten a Democracia Ourensana. Álvaro, algún tema máis antes de despedir esta conversa? Non, agradecerche tal, e, por fin, esperemos que a cidade de Ourense, despois de 5 anos de parálisis, empeza a andar con estes orzamentos, e que non materialicen, digamos, esta visión de cidade que teñe conjuntamente tanto o Partido Popular como a Democracia Ourensana. Moi ben, moitísimas gracias. Boa xornada. Moitas gracias a vos. Feliz verán, se non falamos antes. Igualmente, pasado ben. Gracias. Hasta logo.